fixo, e eu, permitídeme que empece así, algo bo fixo Pablo Iglesias por min a nivel particular, que poñer a unha raza nova de persoas no mundo. Son os chamados e as chamadas politólogos. Eu que son politóloga entenderedes que lle este inmensamente agradecida. Até la Sexta e até Pablo Iglesias non existíamos, afortunadamente, porque dicimos moitas burradas. Sobre todo os demais, non, os galegos aquí temos outro exemplo. Pero fixadevos que esta deixe de politóloga ensíname ou faime día a día mirar un poquinho as campañas, e aparte este ano tivemos moitas, vas comparando lemas e demais. E permitidame que sexa un pouco soberbia, pero estou encantadísima do lema de campaña que temos no BNG, que é un tempo novo. Porque efectivamente damos no clavo dicirmos que é un tempo novo, pero tamén é un tempo raro, complexo, confuso e perigoso. Porque estamos escoitando neste tempo cousas que debemos asimilar ou darlle unha pensadiña nestes tempos de urxencia. Por exemplo, eu a casi todos os candidatos e xente en campaña escoitolle dicir que o importante é derrotar o Partido Popular. E dicía Carmen moi ben, esa non é a solución aos problemas deste país. Por facermos un exemplo, non? Por poñervos, por non perder a perspectiva, porque se enseguida criticas outras cousas, sempre che digo, o importante é non equivocarse de inimigo. Claro, é curioso, non? Entonces, falemos de alternativo PP. Eu lembro, a pesar de ser nova, esa historia de OTAN de entrada, non? Lembrome, Tamén me lembro de que os primeiros recortes ao sistema de xubilacións do Estado español non foi o Partido Popular, foi un señor que dicía aquí que moi ben, sale agora renovadísimo, non? E que nos venden como cambio, como xuventud e como frescura. Permitida a expresión, manda carallo na gana, si eso é cambio. Acordádemos de quen desmantelou o sector naval na Galiza. Tampouco foi o Partido Popular. Tampouco foi o Partido Popular. Acordádevos con quen pactou o Partido Popular para reformar a Constitución española, o famoso artigo 135, que o único que dicía é que primeiro había que pagar os bancos e despois os servizos públicos. E foron Partido Socialista e o PP. Esos foron grandes culpables en que en este país estemos na situación na que estamos, verdad? Despois xa veu o Partido Popular cunha reforma brutal que nos fai de novo reivindicar dereitos laborais que até agora tiñamos perdido. E cal é a nosa tarefa neste tempo, dicía eu, complexo e confuso? Explicarlle que non é que só desaloxar o PP do goberno da Xunta de Galiza, porque as demais candidaturas, as demais forzas políticas non teñen un proxecto político serio. Fixadevos, eu estou segura, e falaba de todos vos porque vos coñezo, e militei con vos nesta comarca, e sei que cada un de nós e cada unha de nós, cando escollimos militar no nacionalismo, escollímolo porque era a millor das alternativas para cambiar o que tiñamos cerca. Era o millor, era o único. Porque queríamos cambiar o que nos rodeaba, porque queríamos cambiar, porque queremos cambiar o que temos diante. Pero para cambiar as cousas, dicía Carmen, hai que dar un paso ao frente e hai que comprometerse e temos que ser valentes. E estamos nun momento no que podemos e debemos presumir de sermos nacionalistas. Porque nós somos os únicos e somos as únicas que temos a receita para virar a situación. Por que? Porque o nacionalismo a única forza, os únicos que defendemos este país por riba de todo, por riba, sin importarnos. E hai moitísimos exemplos que podemos pôr en riba da mesa. Eu non vos quero recordar e lembrar o que está acontecendo coas explotacións gandeiras deste país. Pero o que é máis curioso é que neste momento no que é a industria o que está marcando o prezo do leite, o Estado español este negociando para que Andalucía teña posibilidades de producir. E si, digo ben, Andalucía. É que un sector estratégico como o noso está desmontado, desmantelado e levado a cachos para Andalucía. E o señor Feijóo da Xunta de Galiza mira para outro lado.
E nós, como goberno galego, non somos capaces de negociar nin reivindicar mellores condicións para os nosos gandeiros e para as nosas gandeiras. Pero que nós isto non o dicimos agora, como veñen outros. Non, nos levamos moito tempo sendo os do non. E éramos lo peor, antisistemas, pintaron de nós todos os demos que podían, para ao final demostrarnos que tiñamos razón. Fixadevos, hai varios ataques contra o nacionalismo que a min sempre me fixeron moitísima gracia. O primeiro é que nós non temos capacidade para sobrevivir solos. E a min pareceme casi irreal que a xente nos poida dicir iso, porque durante a campaña como houve varias en calquera, das que houve, estivemos facendo unha campaña e a nosa candidata Ana Pontón está percorrendo o país visitando experiencias de industrias, de servicios, de xente que está saindo adiante, male o PP, que é difícil, é moi difícil, pero que sigue adiante. Estivo Luis Vara Inclesa, estivo Ana Pontón en Feiraco, en Pontevedra temos exemplos de industrias que están completamente internacionalizadas, que están gañando premios por Europa, científicos, xente que está traballando, que se ten que ir a traballar fora e que traballa dende Galiza intentando combinar o mellor de sí para poder sacar este país adiante. E o decía Carme, e temos o mellor dos exemplos, que é a propia cidade de Pontevedra. Pontevedra é unha cidade referenciada a nivel internacional, que recibe premios da ONU, que recibe premios en Nova York, que recibe xente interesada en copiar, en traballar por un modelo similar ao da nosa cidade. Pero que Pontevedra é unha referencia, sabémoslo todos, pero tamén temos referencia en Carballo, en Bueu, en Tomiño, en todos eses lugares, en Allariz. Recordade o milagro Allariz, fomos nós fomos os primeiros en poñer unha vila como Allariz no mapa e en recibir premios internacionais fai anos. E realmente fomos os primeiros valentes en defender eses modelos de xestión como modelos pura e netamente nacionalistas. Somos un país de valentes, de loitadoras, de xente que non nos asusta non ter un sitio en la sexta, nin ter un espacio privilexiado nos medios españois. Somos xente que imos casa por casa, repartindo papeletas, falando cos veciños, buscando xeito de que se nos vexe e de que a xente acredite en nós, conseguindo concelleiros polo país adiante que se parten a cara con calquera, por defender unha alternativa nacionalista. Estes e estas somos nós. E din que non podemos sós. Din que non temos capacidade. É unha mentira, sen dúbida. E aparte de termos capacidade, aparte de termos un traballo demostrado e constatado, temos proxectos e propostas para este país, pensadas para este país. Propoñemos a creación dun grupo lácteo galego, propoñemos que os emigrados, que aquelas persoas emigradas volten con un plan pactado e pautado para traballar por este país. Propoñemos unha banca pública galega, propoñemos que nos deixen defendernos. Fixadevos, fai uns días tive un debate de acción exterior con todos os... Bueno, faltaba Ciudadanos, pero nin está, nin se lle espera, con todos os candidatos para definir a acción exterior deste país. E nós o que reivindicábamos é que a acción exterior sin competencias é como unha entelequia, porque nós o que queremos ir aos organismos institucionais internacionais a defender os nosos dereitos. E entonces dicían, bueno, pero que eso non é posible. E eu dicía, que mentira. É que en 1999 os vascos e as vascas crearon unha cousa que se chamaba Comisión Bilateral de Negociación, no que eles lle dixeron ao goberno español que para negociar sobre os seus sectores estratégicos iban eles. E é que en Escocia había mecanismos para que foran eles mesmos a negociar a Bruselas sobre as súas cousas. E é que en Baviera tamén os hai, pero aquí dinnos que non podemos. E dinnos eles. E din que xa defendía o presidente Feijóo os nosos intereses. Bueno, flaco favor lle fixeron. Nós somos un exemplo nacionalismo de solvencia. E tamén vos digo unha cousa, somos os únicos que podemos dicir que non dependemos de ningún interés.
interese. Nós non temos os nosos centros de decisión, as nosas decisións tomadas por outros. Os que mandan tweets, os señores que posan en autobuses laranxas por medio mundo e non se saben que narices teñen en Galiza, que incluso confunden os topónimos e en vez de poñer o porriño, poñen o porrillo, que xa mandan tamén narices, porque temos os únicos que non estamos hipotecados ás decisións que toman outros. Fixadevos, estos chicos tan progres e tan guais de Podemos en Marea e toda a amalgama de cuestións, veñen a darnos leccións sobre cuestións tan do BNG e do nacionalismo como o tema de Ence. Eu recordo na campaña das municipais, recordo que fixeron un referéndum, unha pregunta, os veciños e as veciñas de Pontevedra, para ver que opinaban de Ence, se a querían ou se non a querían. Porque en función do que quixeran os veciños, eles iban a tomar unha decisión. Afortunadamente, os veciños de Pontevedra e as veciñas de Pontevedra lles dixeron que por aí que non iban a ningún lado. Pero me pregunto, se dixeran que sí, que posición terían eles? Claro, é que eles van con Izquierda Unida. E recordemos que Izquierda Unida en Pontevedra defendía a permanencia do complexo pasteiro na ría. Eses son os aliados de Marea, do progresismo, do cambio e da alternativa. Ese é o problema. Outra das caricaturas do nacionalismo que seguro coñeceredes é que realmente somos illacionistas e somos pechados. Eu non coñezo pobo máis amable que o pobo galego. Nos queremos relacionarnos coa xente en pé de igualdade, porque sempre acollimos e sempre nos acolleron. Fixadevos, no Parlamento Galego teño que dicir que todos os grupos políticos puxéronse de acordo para ir ao Sáhara e coñecer os territorios ocupados en Marrocos. Foron o PP, o PSOE, a Marea, Podemos, todo o que sexa agora, e o BNG. Que pasou cando había que defender as iniciativas a nivel institucional, tomar decisións? Que os colegas de Madrid lle dixeron hasta aquí. Deixa de facer estas visitas que nos estades creando un problema. Como vos dicía, cando todos os que estades aquí decidimos tomar parte e non mirar para outro lado, que sería o fácil, decidimos apostar polo nacionalismo. E decidimos apostar polo nacionalismo, e a min cando me preguntan por sentido común e por todo o que dixen antes, porque é a única forma de cambiar realmente e solucionar os problemas deste país. Pero, como dicía ao principio, nestes tempos de confusión, aparecen dúas palabras que a mí me fascinan, que é o tema este da nova política, que parece que descubriron algo novo que eu descoñezo ata o momento, non? E que realmente empezan a darlle voltas e se definen como os únicos que van a garantir a unidade do Estado español. Lo dicen en sus tweets, non lo digo eu. Fixadevos que eles vístense con este nacionalismo ambiguo, pero realmente os únicos que somos nacionalistas somos os do BNG. É que non hai ninguén que nos faga competencia, e ainda por riba somos os únicos que temos a chave para defender este país. Si temos que demostrar que somos cambio, vamos a ter que demostrarlo nós por nós propios, por nós propias. A nós non nos van a axudar dende ningún sitio, e a única alternativa, como digo, ten 3 letras, BNG. E temos que estar orgullosísimos destas 3 letras, orgullosísimos de salir a facer campaña con moitísima ilusión, con moitísima alegría, como fixamos sempre, que non nos venzan, sobre todo antes de empezar o partido. O que aconteza o 25 de setembro vai a depender tamén de nós mesmos, da capacidade que teñamos para falar con xente, de non avergonzarnos por presumir de militancia, de poñernos na rúa, de dar a cara, porque se hai algo que sabemos facer é dar a cara. Para min é un orgullo militar con vos, militar con todas vos e con todos vos, porque para min é unha garantía de traxecto seguro, de solvencia e de non experimentos con gaseosa. Vamos a facer unha campaña antigua, se queredes. Hai unha canción que me gusta moito, que se chama Antigua pero Moderna, e eu creo que nos define ben a nós, porque é ben moderno a estas alturas pasar e prescindir de todos os medios técnicos e de paste e de marketing e demais e salir a pedir o voto como se facía antes, porta por porta, casa por casa, persoa por persoa, dicíndolle o que nos ofrecemos para este país. Así que o BNG
é o único que pode dicir que ten unha equipa solvente e que podemos presumir de candidato e de candidata, persoas inspiradoras, persoas que levan toda a vida aquí, toda a vida na casa e que se puxeron ao frente da organización no peor momento, pero tamén, sen dúbida, no momento máis ilusionante, porque estou segura que de aquí sairemos todos máis reforzados e máis reforzadas. Para min é o momento de perder o medo do que somos. Para min é o momento de perder o medo do que podemos chegar a ser, porque somos un gran país. Para min é o momento dun tempo novo, pero sobre todo, para min é hoxe, aquí en Cuntis, e será sempre o momento do bloque nacionalista galego. Que non nos venzan, que non van a poder con nós. Este 25 de setembro a falar con todo Dios, a traballar como sempre o fixemos e a resistir, porque se resistimos, este país será digno de, por fin, ter unha alternativa seria. Moitísimas grazas.